A vicepresidenta segunda do Goberno Central clausurou este mércores en Vilagarcía o Congreso Nacional de Relevo Xeracional organizado por UPTA. Yolanda Díaz reivindicou a necesidade deste foro na procura de solucións a un problema real. Entre as medidas que defenderon, a regularización das persoas migrantes que entenden permitirá garantir a continuidade de negocios e postos de traballo. Que tal, saúdos? Valga contará cun apeadoiro ferroviario. O Adif sacou a licitación á redacción do proxecto para construir esta parada no concello na liña convencional que une a Coruña e Vigo. Con este anuncio, o Goberno Central dá cumprimento a unha demanda histórica do municipio valgués. A Corporación Rianxeira acordou en pleno a cesión á Deputación da Coruña da parcela situada en Rianxiño para construir ali a casa de acompañamento de persoas maiores. Darse así un paso importante para conseguir este servizo para o municipio, que contará con preto de 60 prazas. Movilización en Meaño para reclamar que se retrase o acceso dos menores aos dispositivos dixitais. A comunidade educativa dos centros do municipio concentrouse na praza do concello para dar visibilidade á alarma que existe entre as familias polo impacto das pantallas na rapazada. A veciñanza de Ribadumia ten unha cita o vindeiro 10 de maio na Festa da Familia. A xornada inclúe distintos tipos de actividades de lecer, educativas e culturais para promover a convivencia familiar e veciñal. Nesta proposta inclúese, por exemplo, distintos xogos, postos informativos de diferentes asociacións e mesmo un contacontos para a rapazada. E inclusión e deportes son os valores principais que promove a carreira pola diversidade de Ámbar, que se vai celebrar o 10 de maio en Ribeira. Os fondos recadados nesta proba solidaria destinaránse ao financiamento do ecosistema de vivendas inclusivas da entidade. Pois con todo isto comezamos estamendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E antes de nada, detido un boirense no marco dunha operación contra o tráfico de drogas desenvolvido conxuntamente entre Audico e a Policía Local de Boiro. A Brigada de Estupefacientes realizaba un seguimento pola zona de Escarabote tras detectar movementos de compra e venda de droga, polo que solicitou o apoio do Corpo Municipal para a detención dun dos implicados. No momento do arresto, os axentes incautáronse de máis de 700 gramos de haxix que transportaban no seu vehículo e requisaron ademais outros turismos da súa propiedade para analizar os movementos do GPS. Tras prestar declaración no xulgado de Ribeira, o home quedou en liberdade. A investigación segue aberta e non se descartan novas detencións. A Delegación do Goberno en Galicia aínda non descarta ningunha hipótese para explicar a morte do veciño de Ribeira que este martes aparecía encadeado no Peirao da Vila. Este mércores Pedro Blanco saiu ao paso dos rumores que rodean o suceso. Ante todo, pediu prudencia. O que podo dicir, dixeno onte, eu diría que primeiro prudencia, temos que esperar a autopsia. A autopsia vai a ser a que nos revele fundamentalmente se falamos dunha morte violenta ou falamos, a dicir, dunha morte por outro motivo. Por lo tanto, o decíamos onte e sigo dicindo, eu non descartaría ningunha posibilidade. Por lo tanto, o rigor e digamos a responsabilidade planteanos que vamos a esperar os resultados da autopsia e ver efectivamente cal é dicir, a causa real da morte. Por lo tanto, eu non aventuraría nada hasta que teñamos ese documento. A vicepresidenta segunda do Goberno clausurou este mércores en Vilagarcía o Congreso Nacional de Relevo Xeracional organizado por UPTA. Yolanda Díaz reivindicou a necesidade deste foro na procura de solucións a un problema real. Entre as medidas que defenderon, a regularización das persoas migrantes que entenden permitirá garantir a continuidade de negocios e postos de traballo.
Segunda e derradeira xornada do segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional organizado por UPTA en Vilagarcía, un foro que se encargaba de clausurar este mércores a vicepresidenta segunda do Goberno de España e ministra de Traballo. Hoxe en Vilagarcía, que é unha honra para min estar aquí no meu país, en Galicia e dende logo axudando a mellorar a vida da xente traballadora. Yolanda Díaz reivindicou a necesidade deste foro na procura de solucións a un problema real. Nos vindeiros 5 anos vanse xubilar máis de 600.000 persoas autónomas no conxunto do Estado. Polo que di a vicepresidenta, hai que tomar medidas xa. Temos que abordar saídas de políticas públicas para sermos capaces de tecer unha rede de continuidade de moitos dos traballos que hoxe se están desplegando no noso país. Nesa liña, unha das medidas que defende UPTA é a regularización de 500.000 de migrantes na que traballa o Goberno Central. Man de obra clave, entenden, para facer real ese salto xeracional que garanta a continuidade de oficios e negocios. Los necesitamos. Queremos acabar desde UPTA con este lenguaje absolutamente rechazable, de odio, de absoluto disparate en el que se han instalado algunos partidos políticos. Necesitamos 350.000 autónomos nuevos en estos próximos 5 años. Yolanda Díaz aproveitou para cargar contra o líder do PP, Alberto Núñez Feijóo, logo de dicir que Sánchez quere regularizar inmigrantes a granel, incluso con antecedentes policiais ou denuncias por abusos. Es una indignidad las declaraciones que acaba de hacer el señor Feijóo. Son una vergüenza. El señor Feijóo, con esas declaraciones hoy, no demuestra más que ser un vasallo de Vox, en el que, por cierto, está criminalizando a las personas migrantes. Es una vergüenza. El lembra Díaz que incluso a Conferencia Episcopal está apoyando esta medida por razóns de humanidade e decencia. A visita de Yolanda Díaz a Vilagarcía deixa tamén esta anécdota, o momento no que o fotógrafo do Faro de Vigo, Iñaki Abella, lle entrega á vicepresidenta unha imaxe súa mariscando na Compostela en Vilagarcía no 2022. A Ferrolá asegurou que vai colgar a foto no seu despacho. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Valga contará cun apeadoiro ferroviario. A Adif sacou a licitación a redacción do proxecto para construir esta parada no concello, na liña convencional que une a Coruña e Vigo. O orzamento é de algo máis de 200.000 euros e unha vez axudicado o contrato terá unha duración de 39 meses. Con este anuncio, o Goberno Central dá cumprimento a unha demanda histórica do municipio valgués. Este mércores visitou o concello o delegado do Executivo Central en Galicia, Pedro Blanco. O tren da liña entre a Coruña e Vigo poderá parar en Valga. O ministro de Transportes, Óscar Puente, confirmou que o concello contará cun apeadoiro na parroquia de Campaña. Trátase dunha aposta decidida, en este sentido, agradeceme a min, eu teño que agradecerlle ao ministro Óscar Puente, porque, efectivamente, cando se planteou esa necesidade, pois, efectivamente, se estuvo traballando en varias posibilidades, pero dende o primeiro momento entendeu-no claramente. Blanco subliñou hoxe dende Valga o compromiso do Adif, que xa sacou a licitación a redacción do proxecto para construir esta parada no concello, unha actuación que dá resposta a unha demanda histórica. Unha bella reivindicación dende fai moitísimos anos que levamos tanto os estudiantes que se desplazan á Universidade a Santiago, os nosos veciños que van ao Hospital a Santiago, para os Salnés, para Vigo, para calquer punto, pois non tiñan a posibilidade os veciños do noso concello para poder desplazarse.
Isto agora vai ser unha realidade. O proxecto que saiu a licitación conta cun orzamento de 213.000 euros e o prazo para presentar ofertas estará aberto ata o 28 de abril. Dende a Delegación do Goberno sinalan que é un paso máis na aposta do Executivo por facer de Valga un polo empresarial de referencia, xa que están instaladas no municipio empresas tan relevantes como Urovesa ou Extrugasa. Precisamente está previsto que o novo apeadoiro se sitúe preto desta zona industrial. Dentro das necesidades non é só o que Valga teña tamén, que tamén nome propio dentro do que é Madrid, por este ecosistema industrial que está xerando, un ecosistema que además está medrando, senón tamén polo feito de que efectivamente, eu creo que forma parte tamén do ADN deste goberno de Pedro Sánchez, ou atender a aquelas poblacións pequenas, a aquelas poblacións rurales que efectivamente fixen población. Neste argumento coincidiu o alcalde de Valga, Abello Maneiro, insistiu na aposta que dende o goberno local se fai polo tren para dar servizo á súa veciñanza. Nos creemos no progreso, creemos no tren de cercanías, creemos en eso. Outros apostaron por vías verdes, que teñan servicios de tren, un futuro de cercanías e fixar población. Aquí estamos pola autopista a 20 minutos de Santiago de Compostela, de Vila García de Arousa tamén. Entonces, polo tanto, pode haber moita xente vivindo aquí que se vive mellor, seguro que na ciudad, e que poden ter tamén ese tipo de servicios. A infraestrutura será deseñada baixo criterios de sustentabilidade, contando con materiais de proximidade e estudando a incorporación de fontes de enerxía renovable. Unha vez adxudicado, o contrato terá unha duración de 39 meses. Bueno, pois na súa visita a Valga, Pedro Blanco confirmou tamén que o tren de proximidade será unha realidade en Galicia. O delegado do Goberno recordou o anuncio do Ministerio de Transportes, Óscar Puente, que aseguraba que se publicaría un estudo sobre este servizo no primeiro semestre deste ano. En fin, o tren planteábamoslo como unha especie de mobilidade casi residual, a medida en que se foron facendo investimentos, a medida en que ir de Santiago a Coruña é media hora, ou ir de Santiago a Madrid é perfectamente comparable, ou que compite con outro tipo de mobilidades, como pode ser a aérea, pois a partir de aí, efectivamente, démonos conta de que o tren podía ser unha solución incluso para as cercanías. Estamos falando de un estudio para as cercanías, o que chamaríamos as cercanías en Galicia, que a vos seguro, e o dicía el mesmo, tampouco se trata dunhas cercanías parecidas ás que funcionan en Barcelona. Cercanías está originalmente planteado con 45 minutos, é dicir, como máximo. Quizás aquí falemos dun pouco distinto, pero efectivamente, nos próximos meses eu creo que teremos a sorte de ter ese estudio enriba da mesa, que os explicará o propio ministro, e veremos efectivamente a partir de aí que solucións lle damos. Pero Viámolo tamén en titulares, a Corporación Rianxeira acordou en pleno a cesión á Deputación da Coruña da parcela situada en Rianxiño para construir ali a casa de acompañamento de persoas maiores. Dase así un paso fundamental para conseguir este importante servizo para o municipio que contará con preto de 60 prazas. O pleno, celebrado este pasado martes, daba luz verde á cesión á Deputación da Coruña da parcela de titularidade municipal situada en Rianxiño, na que se construirá a futura casa de acompañamento. Segundo explicou o alcalde Julián Bustelo, dase así un paso importante para a consecución deste proxecto, impulsado pola institución provincial, e que permitirá dar resposta a unha bella demanda deste municipio, e tamén de toda a comarca, debido á escaseza de prazas públicas de atención a persoas maiores. Temos que reconocer e agradecer o esforzo da Diputación para, aínda non sendo competencias súas, poñer encima da mesa este proxecto, desenvolver estes proxectos, e no noso caso, ademais, que escoller a Rianxo como unha das sedes destas casas de acompañamento ás persoas maiores. O modelo que a Diputación está poñendo encima da mesa é un modelo que pretende fuxir do modelo habitual de residencia, pretende non ser non recordar un ámbito hospitalario, senón moi ao contrario, son espacios habitacionais illados, onde cada persoa pode desenvolver a súa propia vida, ter o seu espacio de acordo cos seus intereses, e despois outros espacios común. Por tanto, tampouco non se busca que teña un número de plazas elevado, senón que teña un número de plazas razonable, pero que ademais sea un espacio, insisto, que permita unha calidade de vida que outros espacios con un maior número de plazas
pois non o permite e que ainda por riba pois pode ter outras consecuencias, como tamén vimos non fai moito tempo no ámbito das residencias, non? A futura residencia, que contará con preto de 60 prazas, unirase tamén no mesmo entorno, o centro de día, que o Concello pretende poñer en marcha en colaboración tamén coa Deputación da Coruña. Moi próximas, ademais, dende o punto de vista da súa ubicación, porque van a estar os dous equipamentos na zona de Rianxiño, o que tamén vai permitir, pois, revitalizar un pouco toda esa zona e xerar unha serie de dinámicas ali moi proveitosas para o conxunto dos veciños e veciñas que ali habitan, e ademais tamén no caso do centro de día pois contamos con esa colaboración da Deputación da Coruña para facelo realidade, non? Contamos con esa subvención para levar a cabo as obras de reforma do paso de Rianxiño para habilitalo para este centro de día. Dende o Concello confían en que superado este trámite da cesión dos terreos e unha vez se inicie o traballo de licitación do proxecto técnico para a construción do edificio, as obras poidan estar en marcha xa no primeiro trimestre de 2027. Por outra banda, o Executivo rianxeiro ven de recibir tamén o proxecto técnico para a renovación completa do alumeado público en diferentes rúas do centro urbano da vila. Unha actuación que será licitada en breve e que suporá, ademais da mellora da iluminación, un importante aforro de aproximadamente uns 50.000 euros ao ano para as arcas municipais. Rianxo foi un dos 68 municipios de todo o Estado que resultou beneficiario dunha achega no marco da segunda convocatoria do programa da axudas para proxectos singulares de renovación das instalacións de alumeado exterior municipal do IDAE, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. O Concello rianxeiro outorgáronlle preto de 550.000 euros. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos analizar esa protesta que celebraron este mércores en Meaño as familias da rapazada do municipio que está preocupada polo uso abusivo que están a facer os menores dos teléfonos móviles. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Unha inspección técnica aclarará o estado e, polo tanto, o futuro das pasarelas peonís de madeira da Illa do Cobo, en Pontevedra. O Concello avanza nestes traballos que determinarán os métodos de reparación destas estructuras que permanecen pechadas dende a Semana Santa por motivos de seguridade. Polo momento, non hai data para a súa reapertura, aínda que o Concello intentará curtar os prazos ao máximo. Unha inspección técnica en profundidade determinará o estado real das pasarelas peonís de madeira da Illa do Cobo. Tras unha primeira revisión na que se detectou presenza de fungos de pudrición, o Concello puxo en marcha esta actuación para un estudo máis detallado. Ahora mesmo estáse facendo un estudo con resistógrafo. Con este estudo se vai ver a ver que grado de resistencia mantén a pasarela. Tamén se vai medir a humedade que teñen e a partir de aquí se vai saber que partes están afectadas e cales non, tanto por fungos de pudrición como por insectos xilófagos. Con estes datos, a empresa elaborará un informe de resultados. Ademais de estudar o presente destas pasarelas, analizando o alcance dos danos, determinará tamén o seu futuro, propoñendo os métodos de reparación. Entón, eles van ver se hai un patrón definido nas tres pasarelas e a partir de aquí, pois eso, miraremos se é un problema de deseño das pasarelas ou se é porque a madeira en Galiza pois é o que ten, que non é funciona ben, pero ten eso, aquí os xilófagos e os fungos pois teñen bastante importancia. Mentres non se coñece a conclusión do informe, as pasarelas continuarán pechadas. Levan así dende Semana Santa e, aínda que o Concello intentará acurtar os prazos, non hai data para que volvan estar en uso. É por urxencia, canto antes o teñamos, antes poderemos decidir cal vai ser a actuación final. Fago un chamamento aos cidadáns que veñen a pasear, pois que non se salten en principio non tenen problemas así
que poidan surxir un problema así de repente, pero sí que aconsellamos que non pase. Esta actuación foi adxudicada por un importe de case 2.400 euros. A revisión na Illa do Cobo enmárcase dentro dun macroestudo xeral encargado polo Concello de Pontevedra, valorado en preto de 300.000 euros para avaliar a seguridade de preto de 700 estruturas de todo o municipio, incluindo pontes, viadutos, pasarelas, torretas e aparcadoiros. E o Concello de Noia pon en marcha unha campaña de concienciación cidadá para manter limpo, coidado e seguro o municipio. Estes días aparecerán distintos anuncios informativos en varios puntos da vila nos que se lembrará aos veciños e visitantes as principais normas básicas a cumprir. Entre outras cuestións, insístese na obrigatoriedade de depositar o lixo nos puntos autorizados e facer uso do punto limpo. Dende o Concello lembran tamén da existencia dun servizo gratuito de recollida de voluminosos, o que se debe chamar previamente, co fin de facilitar á veciñanza a eliminación axeitada deste tipo de residuos. No ámbito da prevención tamén se fai fincapé na obrigatoriedade de manter os terreos limpos, podados e en condicións axeitadas, unha medida fundamental nesta época do ano para previr incendios forestais e protexer vivendas e infraestructuras. Segundo indican, o incumprimento destas normas podería supoñer sancións económicas, tal e como recollen as ordenanzas municipais vixentes. Cambiamos de asunto. Movilización en Meaño para reclamar que se retrase o acceso dos menores aos dispositivos dixitais. A comunidade educativa dos centros do municipio concentrouse na praza do Concello para dar visibilidade á alarma que existe entre as familias polo impacto das pantallas na rapazada, tanto no que se refire ao acceso a contidos non recomendados como no seu desenvolvemento social. A preocupación polo temperán acceso da rapazada aos dispositivos dixitais levou as familias de Meaño a mobilizarse. Hoxe a comunidade educativa dos centros do municipio protagonizou unha concentración para dar visibilidade a esta alarma, coordinados pola Asociación Avance. Proteger y educar a los menores en el ámbito digital. Para eso la única forma, debido a la presión social que existe de uso temprano de los chavales, es juntar a familias que estén convencidas de que quieren proteger a sus hijos. Y por eso llevamos unos meses, desde que nació el programa de Familias Reconectando un Clic, con estas iniciativas para concienciar al resto de la sociedad de que está pasando algo en la relación del uso de nuestros menores. Con estes obxectivos comuns naceu o programa Familias Reconectando nun Clic, unha acción que busca dotar a nais e pais de ferramentas reais para guiar os seus fillos no entorno digital. Crear unha rede de apoio que permita a pais que a mesma problemática axudarse, comentar a situación, buscar recursos para poder educar digitalmente a nosos fillos e, digamos, aprender con eles a usar as pantallas dun xeito que non lles perjudique nin nos perjudique. Co gallo do Día do Neno, as familias puxeron o foco no impacto na saúde mental nos menores, algo que aseguran non só deriva do acceso a contidos non recomendados. Non só os grandes riscos que todos conocemos, pornografía, xogo, acoso, témolos en conta, que sí, pero tamén temos en conta que hai que educar digitalmente de outra maneira a nosos fillos para que o uso das pantallas, que non negamos e que é necesario hasta certo punto, está aí, é unha realidade, non lle supoña problemas de autoestima, de dificultades nas relacións sociais e incluso de afastarse do mundo, porque se están afastando. Defenden que as súas preocupacións veñen avaladas pola evidencia científica que xa sinalan entidades como a Asociación Española de Pediatría, a Sociedade Española de Neuroloxía Pediátrica ou o Colexio Oficial de Psicología de España. Todo este mundo que avanza demasiado rápido y que no da tiempo a regularizar. Yo creo que todavía falta mucha concienciación porque hay muchas familias que todavía no ven los riesgos, no ven el peligro y no son conscientes realmente de lo que todo este uso puede provocar en los menores. Entonces, pues hace falta mucha divulgación también y mucha concienciación. Máis de 40 familias meañesas xa se integraron no Pacto Familiar para atrasar a entrega do primeiro móvil. O colectivo apunta que en países como Francia, Reino Unido ou os Estados Unidos este entorno digital xa está a ser regulado para os menores pola súa perigosidade.
Pois seguimos falando de familia e de rapazada. A veciñanza de Ribadumia ten unha cita o vindeiro 10 de maio na Festa da Familia. A xornada inclúe distintos tipos de actividades de lecer, educativas e culturais. O obxectivo é promover a convivencia familiar e veciñal e fomentar os valores da inclusión e a saúde. Nesta proposta inclúese, por exemplo, distintos xogos, puntos informativos de varias asociacións e mesmo un contacontos para a rapazada. Neste escenario, carón da Casa do Concello, vai ter lugar o vindeiro 10 de maio a Feira da Familia de Ribadumia. A iniciativa acada xa a súa 16ª edición, convertida nun punto de encontro para toda a veciñanza. Sempre buscando un obxectivo que é o de fomentar a convivencia familiar e veciñal, promover os valores da inclusión e da educación e tamén da saúde e, sobre todo, tamén dinamizar o que é a vida social do Concello. Nesa liña, con esta proposta, o Concello aproveita para reivindicar os distintos modelos de familia que conviven no municipio. A tipoloxía de familia cambiou bastante, agora hai moitas familias monoparentais, familias que viven con pais separados, con custodia compartida, cos nenos están unha semana co pai, outra semana coa nai, familias migrantes, aquí, por exemplo, en Ribadumia, hai moitas familias, sobre todo de Bulgaria e de Marrocos, familias LGTB. E conforme a sociedade foi mudando, a Feira da Familia de Ribadumia foi medrando, pasou de ser un evento pequeno a converterse nunha gran cita teigada de actividades de lecer, educativas e culturais. Vamos a ter distintos tipos de xogos hinchables, vai haber xogos populares, vai haber stands informativos de distintas asociacións e de distintas persoas que ademais veñen colaborando co Concello e que fan unha labor social moi importante xa non solamente en Ribadumia, senón tamén na comarca. Vai haber tamén unha actuación cantando con Pinocho. A Feira da Familia o que pretende ser un espacio para chegar todos esos recursos a través das asociacións, entidades de acción social que hai na contorna, para conseguir que a sociedade sexa máis inclusiva, diversa. O día rematará cunha merenda única das propostas que precisa de inscripción previa ata o 7 de maio. A Concellería de Cultura da Pobra e o Museo Valle Inclán volven a organizar a xornada sobre un dos veciños máis ilustres da vila, o escritor e xornalista Victoriano García Martí. A finalidade deste ciclo, que se vai celebrar este venres e sábado, é dar a coñecer a súa vida e obra. O ciclo sobre Victoriano García Martí, que chega este ano á súa 7ª edición, é xa unha iniciativa consolidada no calendario cultural do municipio, que rende homenaxe a unha das figuras máis destacadas da súa historia. A actividade programada pola Concellería de Cultura en colaboración co Museo Valle Inclán busca reafirmar o seu compromiso coa memoria cultural da vila e manter vivo o legado deste autor tan importante. Non é fácil levar a cabo este ciclo pola falta que hai de estudios sobre Victoriano García Martí, pero que cada ano, a pesar dese problema que temos, conseguimos ir sacando. Consideramos que é superimportante porque na cultura local Victoriano García Martí ten un papel, eu creo que importante, e iso é o que nos leva a cada ano facer un pequeniño ciclo para que os veciños e as veciñas coñezan quen foi este escritor da nosa vila. As xornadas arrancarán o venres ás 7 da tarde, coa ofrenda cívica no busto de Victoriano García Martí, e posteriormente cunha lectura pública de textos do propio autor. Ás 7 da tarde, na praza que recorda a don Victoriano García Martí co seu nombre e co busto que no seu momento dedicou o Concello e a Diputación, vai haber a ofrenda cívica que se falla anualmente pola Corporación Municipal e por entidades culturales que nos queren acompañar, como fillo predilecto que é da Pobra do Caramiñal, e media hora máis tarde, na mesma praza, vamos a deixar instaladas unhas iconas, unhas imaxes e unhas citas de 3 persoas que tuveron contacto con el. Non adianto nada porque van a estar postas ao público xa en breve. Estamos no ano do Otero Pedrallo, pois unha cita do Otero Pedrallo falando de don Victoriano de visitar os nosareos, outra cita de Valle Inclán falando de cando se encontran na Pobra do Caramiñal e outra cita de Branco Amor sobre as súas afinidades.
E logo continuaremos cunha lectura breve de textos seus para concluir a homenaxe a un escritor temos que recordalo tamén nos espacios públicos e máis en este caso que leva o seu nombre pois cas súas propias palabras escritas. As xornadas terán continuidade o sábado coa entrega de exemplares de obras de Vitoriano García Martí editadas polo Concello na Praza do Cantón da Leña e a continuación terá lugar unha palestra a cargo do propio director do Museo Valle Inclán que falará sobre a campaña realizada por García Martí para rescatar a Torre de Bermúdez, para rematar cun faladoiro café moderado por Xesús Laíño sobre o propio autor. Ribeira reforza a súa oferta formativa para a xente moza cun programa flexible de cursos que favorecen a adquisición de coñecementos. Impartiránse na Casa da Xuventude en diferentes modalidades e formatos. A Concellería de Xuventude de Ribeira realiza unha forte aposta pola formación da mocidade cunha serie de actividades e cursos que favorecen a aprendizaxe en campos do máis variado e a través de diferentes formatos, dende pílulas formativas e obradoiros prácticos ata propostas en liña. Cursos online sacamos 4 de totalmente diferentes e os cursos saliron gracias á demanda da propia mocidade, é dicir, nos escoitamos e agora estamos un poquinho propoñendo. Son cursos que van a ter unha certificación pois para a nivel curricular e profesional que llevalan, dirixido a rapaces maiores de 16 anos e como somos xuventude ata 30. E despois vamos a facer o que serían as pílulas formativas, que vamos a empezar con unha específica de toda a desinformación que hai na rede. Vai a ser impartida por un enxeñero informático e se vai a centrar en como poder saber o que é verdade, o que é mentira, como saber o que son os fakes, os bulos, e creo que van a ser moi interesante, e esa farémola tamén aquí no espazo da Casa Asunto. Na modalidade presencial, a primeira proposta será o curso de DJ, programado en base ás demandas que a propia mocidade ten trasladado. Impartirase durante 5 sesións presenciais, nas que os asistentes poderán iniciarse en técnicas básicas e familiarizarse cos distintos materiais. Neste caso, o curso que vamos a impartir presencial vai a ser o curso de DJ. Hoxe abren as plazas para que podan inscribirse, unha vez completadas, pois dará inicio o 25 de abril. Este curso si vai a ser presencial e formativo de maneira táctica, van a estar aquí pois con todos os instrumentos, van a adquirir os conocementos con vistas a que logo pois poidan facer certas actividades, como temos pensado, que poden ser as peleas de galos, e logo, de cara a outras actividades que realice o Concello, pois podamos ver esas caras deses rapaces que se formaron no curso en outros proxectos que realice o Concello. Os interesados xa poden reservar a súa praza na Casa da Xuventude, ou igual que todas as actividades formativas que programa o Departamento, a inscripción é de balde ata completar as prazas. Rianxo acollerá esta fin de semana unha xornada formativa para voluntariado en deportes náuticos. Os asistentes recibirán un título que os habilita para participar na organización e desenvolvemento de probas deportivas no mar con seguros e desplazamentos cubertos pola Federación Galega de Piragüismo. O amplísimo calendario de probas náuticas que teñen lugar durante o verán en Galicia, xunto co endurecemento dos requisitos para garantir a máxima seguridade no seu desenvolvemento, levou a Federación Galega de Piragüismo a tecer unha rede de voluntariado profesional. Tras unha primeira sesión en Pontevedra, as xornadas formativas recalarán esta fin de semana en Rianxo. Do que estamos a falar é dun curso formativo que vai acoller Rianxo, única sede na provincia da Coruña que vai acoller este curso, que habilita para que aquelas persoas maiores de idade que teñen, non ten por que ser, pero que a priori teñen interés no ámbito dos deportes náuticos, particularmente no ámbito do piragüismo, pois que poidan participar nas probas deportivas, nos eventos deportivos como voluntarios a todos os niveis dunha maneira segura e cumprindo co que a normativa vixente obriga, non? Os participantes recibirán formación en materia de salvamento acuático en terra, así como primeiros auxilios, que os habilitará profesionalmente para colaborar nos dispositivos organizativos e de seguridade, contando ademais coa cobertura de gastos de desplazamento e seguros por parte da Federación Galega. O proxecto non nace só para a Federación Galega, senón que é ter unha base sólida de voluntariado que, como ben decía o alcalde, cumprirían a lei
que significa cumpren a lei, que estarían neste caso dados de alta, terían o seu seguro, os seus coñecementos e tamén, cando se desplazan a unha competición, pois, tanto as súas dietas como os seus desplazamentos estarían cubertos pola Federación. Esa é a idea, aumentar a nosa seguridade, como ben comentaba hace un rato o presidente Tino, o calendario galego é amplísimo, a veces cambiar a data dunha competición non chegamos e cada vez os requerimentos desa seguridade que antes cubríanos bastante a propia protección civil dos diferentes concellos, pois atopámonos que cada vez pois está máis nos seus propios areais ou noutros servicios. E para evitar que se paralizase o deporte náutico o noso, cando digo noso é todo, nos estamos tamén da man da Federación Galega de Vela, da Federación Galega de Remo ou mismo de Surf, para poder ter estes voluntarios, este voluntariado. Tralo o curso de Rianxo desenvolveránse nas próximas semanas outras sesións nas provincias de Ourense e Lugo e, por último, unha xornada en Verducido na que poderán sacar o título de patrón de embarcación. Inclusión e deporte son os valores principais que promove a carreira pola diversidade de ámbar que se celebrará o 10 de maio en Ribeira. Os fondos recadados nesta proba solidaria destinaránse ao financiamento do ecosistema de vivendas inclusivas da entidade. A explanada de Coroso será punto de partida e meta da carreira pola diversidade de ámbar que se celebra o domingo 10 de maio. Nesta 12ª edición, a cita incorpora as categorías habituais xunto cunha proba lúdica e algunha que outra sorpresa. Este ano incluímos unha proba lúdica que ven recollendo pois varias categorías que antes facíamos, como as probas infantís, como a andaina, e que todos podemos participar. A idea desta categoría é que con unhas actividades un pouquiño máis divertidas, pois que todos podamos pasar un bo rato xuntos, facendo esas probas, esas actividades que temos un pouco diseñadas e que se coñeceredes o día da proba. Dende o Concello de Ribeira animan a toda a veciñanza a participar na proba para medir forzas con corredores como Jonathan do equipo de running de Ámbar, que leva todo o ano adestrando para esta cita deportiva. Convido a todos porque é un gran cometido que les están levando a cabo para que podan dispoñer desa vivenda, que podan facer a súa vida, como se volvo a repetir e reiterar, autónomamente. Son un alumno de Ámbar e tamén participo nas carreiras de Ámbar co profesor de running, e me gustaría que todas as xentes que puderan participar na carreira que puderan participar tamén na carreira cos meus compañeiros. As inscripcións xa se poden realizar a través da web de cronotec.es cun custo de 7,5 €. Todo o recadado destinarase a subvencionar o proxecto de rehabilitación de vivendas inclusivas que Ámbar ten en marcha no Concello de Boiro. Vai a ser destinado íntegramente ás vivendas de ecosistema inclusivo pois para as persoas con diversidade e a súa aprender e desarrollar a súa vida diaria. É un proxecto que levábamos anos intentando facelo, pois saleu e surgeu no Concello de Boiro, pero este ano o que estamos dedicando é todos os esforzos en que todo o que recaudemos vaya pois para facilitar a restauración de ese edificio. Os que non poidan correr ese día dispoñen tamén dun dorsal cero para facelo o seu donativo. E 1.400 persoas percorrerán a pé o traxecto entre Pontevedra e Santiago para promover a doazón de órganos e sangue. O vindeiro día 25 deste mes de abril volve a Pontevedrada, unha cita que neste 2026 celebra a súa 16ª edición. A andaina comezará ás 8 da tarde dende a avenida de Montero Ríos, fronte ao Pazo Provincial. Os organizadores xa teñen todo previsto e este ano haberá varias novidades. Así, na saída contarán coa animación da batucada Os Vikingos. Tamén darán voz a unha nai cuxo fillo, que agora ten 5 anos, recibiu un trasplante de fígado aos 3. Un exemplo que reforzará a mensaxe que a Pontevedrada lanza ano a ano, a importancia da doazón de órganos, tecidos e sangue.
Pois con esta importante mensaxe rematamos por hoxe, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.